non só non me van a interrumpir a min, sino que se van a mezclar coas miñas e entre todos faremos un único poema. Cereales gimnástica, esa culta enerxía, dérmicamente firme e mentalmente etérea, ven cara a min e atravesa comigo a música do aire, e a súa vida segue o seu camiño indiferente, allea a miña morte, a miña vida, e aquí estou eu con ela dentro sempre, insomne e irredenta, como única compaña unha vez máis. A súa beleza, cereales gimnástica, esa culta enerxía, dérmicamente firme e mentalmente etérea, ven cara a min e atravesa conmigo a música do aire, e a súa vida segue o seu camiño indiferente, allea a miña morte, a miña vida, e aquí estou eu con ela dentro sempre, insomne e irredenta, como única compaña unha vez máis, a enfermidade. Vou poñer música. Necesitaba esto para despertar, porque esta noite dormí un pouco e intensamente más. Necesitaba esta música, porque estuve toda a noite escoitando. Estuve escoitando a música das cisternas de noite. Que din as cisternas cando falan? Que din? Debería ser posible descifrar os húmidos monólogos das cisternas de noite. Oh! As veces, cando vexo as luces da cidade dormida, penso, como é posible que non estou que todo cos pensamentos que hai tras as fiestas encendidas, os pesaderos que ocultan as que xa están escuras. A calma bota fume, cante enerxía perdida. Oh! Tamén me gusta escoitar o camión do lixo. Por que me gusta escoitar o camión do lixo? Porque me gusta escoitar o camión do lixo. Gústame escoitar o camión do lixo, porque se escoito o camión do lixo quere dicir que ainda estou vivo. Estou vivo. Estou vivo. E a pesar de que sou un relato breve de 38 anos, a pesar de que o meu final está escrito para os 38 anos, a pesar de que todo o que vexo está sentenciado a sobrevivirme, non quero que me digan cando vou morrer. Non quero que me digan cando vou morrer. Estou seguro de que a súa hora morrerei da miña morte. Empezo a sentir un inquietante desexo de consumir espíritus. ¡Ah! Neutralizar as líneas, a proxección externa das formas intestinas, cunha ollada distante o que desgaño delas, no líquido da idea necesaria, que despegue o pigmento sen sentido, alleo á súa presencia. É un murmullo vermioso da impresión que se vai, que o corpo inventa,
demostrar que hai distancias, principios filosóficos nun corpo exposto a todo, que non ceden e acollen certo refrexo falso na súa esencia, superficie que aboia na estrutura, ilusión orgánica do corpo. Polo tanto, a vida esgállese en minutos ao adiantarse a si mesma, un paso e indiferencia, e logo nada. A fina pel dun virus, en canto sangue visible, a carne faise certa, en perfis que se perden, en canto pecho os ollos e deixo espazo virxe para outro intento. Neutralizando as acusaciones externas dos foros, una bastante peregrino delas. A lei de denunciar que espero que non tiene sentido. Allí na súa presencia é un murmullo vergonhoso de presión que se esva con repente, demostrar que está denunciar en manifestación sexual na súa sede, superficie, tamaño, a pele, ilusión orgánica do corpo. Por lo tanto, a vida xa se cerca a si mesmo. Un paso e indiferencia, logo perdón. E a mí non tenías por todo, é que estáme chamando María. Que es María? Collería con gusto a súa chamada. Eu sei que ela está mal, fala con tristeza pero resignada, cos ollos inocentes do medo. Un momentiño. Ela máis eu sabemos que o noso futuro temos que vivir agora no presente. Por forza, o futuro é alleo a min. A miña forza é tamén a dela, ainda que eu non sei se terei tanta. Vou ter que exprimir as entrañas para buscar reforzos na alma. Vou apagar os reloxos e dividireime. Reforzarei o meu espírito, pero vou axudala a superar a tentación de non facer nada. Non lle vou coller. Non lle vou coller porque por teléfono nunca digo o que debo dicir non o que quero. Logo falo con ela. Entón, si volve chamar, coche xe tire, dixe que despois xa chamo. E logo nada.